Xoldra de Aguiar é un dos festivais máis singulares da provincia, xa que mestura a música de grupos como Luar na Lubre ou Sonoro Machín co espírito dunha romería onde non falta o pulpo á feira ou a carne ao caldeiro. Nenos e maiores citaránse este sábado no Pereiro de Aguiar. Pois é unha proposta que nace coa idea de que a música é un día de convivencia, escoitando música, tendo un posto de pulpeira para poder disfrutar pois eso, dunha xornada ao aire libre, se faga no rural. E de aí nace a proposta e cando se presenta tanto a Xunta de Galicia como o Concello de Pereiro de Aguiar o ven e o entenden así como un evento que habría que facer a primeira edición ano pasado, ver como iba respirando e se conseguía ese ambiente que se conseguiu ano pasado para poder seguir apostando en nas seguintes edicións e esa é a pretensión, con grupos acorde a esa idea e a esa programación, é un evento para toda a familia. Os Gozos será o escenario dun festival que fusiona o mellor son do país co formato da romaría tradicional. Pensamos en un evento que se adapte a ese espacio e a esa idea de que ti podas ir coa túa familia e pasar unha xornada como o ano pasado o vimos e de feito nos transmitiron moitos dos asistentes de que pasaron unha xornada maravillosa que os nenos puderon estar en un entorno sin ningún tipo de perigo, con música que se podía adaptar perfectamente a súa, pois un pouco ao que les pedían, con algunha actuación infantil, poder comer en familia ali e acabar a unha hora razonable, non índonos a grandes horas da madrugada como será nesta ocasión, que tampouco nos iremos moi tarde no que é o horario, co cal eso se conseguiu e por eso tamén dentro do Concello do Pereiro de Aguiar nos trasladaban que en tempos aí se fixo unha feira moi importante entre o santuario e o que é hoxe o centro de día dos Gozos e volver a ver ese espacio pois con vida para eles e para os veciños é algo moi importante. Os asistentes poderán gozar dun intenso programa a partir das 6:30 da tarde na Campa dos Gozos, cun cartel composto polos artistas Ce Orquesta Fantasma, Los Camachuelos, o Sonoro Machín e como colofón Luar na Lubre. As entradas para o festival están dispoñibles en a taquilla a partir de 18 euros. 5 euros de cada unha desas entradas irán destinados ao Banco de Alimentos do Concello de Pereiro e os rapaces de ata 10 anos poden acceder gratis aos concertos.